García, Alberto Varela, alcalde da localidade de Vilagarcía, bo día. Bo día a todos, encantado de estar con vos. Aquí, a diferencia de Pontevedra, de momento luce o sol toda a mañá, non sei se aguantará, e aproveito para saludar, por suposto, ao alcalde de Pontevedra. Nada, bo día, amigo. Bueno, e esperamos, creo que tende a ser sempre impuntual. O presidente da Deputación, por experiencia dos alcaldes, o señor López sempre chega tarde ás citas co alcalde de Pontevedra? Está mellorando, pero está mellorando. Sí, non sei se suficientemente, pero está mellorando. Ten tamén esa experiencia o alcalde de Vilagarcía, a falta de puntualidade de Luís López? A ver, como é veciño aquí de Vilagarcía, non vou a falar da súa puntualidade, cada un supoño que será porque evidentemente estará facendo outras... Son datas tamén complicadas, verdade? As axendas dos alcaldes, neste caso tamén do presidente da Deputación, complícase. Dicía o alcalde de Pontevedra hai un anaco, menudas festas, sempre... Principal, pero tamén familiares e agasallos e preparar ceas, realmente é un momento de ledicia e de reunión de toda a familia que está ben. Comprobar tamén se tocou algo, ainda que sea un pellizquiño, non? A pedrea e tal, e ainda non vin desde logo que eu agasallei e os que teño creo que non tocou nada. Pero hai saúde. Bueno, iso é o máis importante de todo, sí. Alberto Varela, ademais, hai que dicir que falando de festas e preparativos, Vilagarcía empeza e remata e empeza o ano dun xeito moi especial. 25 anos que se van a cumprir deso de anticipar tomar as uvas na rúa, na localidade, verdade? Sí, é dicir, en Vilagarcía, como somos moi de compartir as cousas, pois decidimos xa fai uns cantos anos que, aínda que dediquemos a noite á familia, pois que queríamos compartilo cos nosos veciños e veciñas. Leva facéndose 25 anos, parou pola pandemia, e a verdade é que agora hai máis concellos, se sumaron máis concellos de España, pero que sí podemos decir como moi claro que nós fomos os primeiros que fixemos esa tolemia de tomar as uvas e empezar o ano antes que ninguén. Seguro que este ano vai ademais ser especial, porque 25 anos que vai a ser un día de xuntarse pois que vai a quedar un espectáculo, creo que moi bonito. Disfrutar da rúa, que é o que gusta tamén o alcalde de Pontevedra, que a xente viva na rúa. A ver, creo que sí, non? Que está pasando eso en todas as actividades que hai, moitas de rúa para nenos, para persoas maiores, visitando a Ferrería, visitando a Alameda, visitando a Praza do Concello. Onte estuve no recinto feiral, que estaba de bote en bote, onte en Antronte, ademais, porque é unha alternativa para cando chove, os nenos están ali, ademais estimulando o consumo do comercio local, porque se pode acceder simplemente con presentar un ticket do comercio local, xa podes acceder a todos os, hai moitísimas cousas en fin, hinchables, hai tamén cars pequeniños, hai, en fin, atraccións de todo tipo, as camas elásticas, os nenos disfrutan e os pais tamén. Son datas tamén de compras e de mercas, alcalde. Sabe que hai un problema na cidade que parece ser que ven do transformador que se cambiou en Barcelos, que hai problemas de luz dende onte e hoxe voltou outra vez, e hai problemas para as mercas? Na zona de Benito sí que Corral. sabemos eso e preguntamos a Naturgy. Parece ser que hubo un pinchazo nunha línea e que se está intentando resolver. Eu creo que debería estar prácticamente resolto porque falaban de unha hora ou así. Levaban xa 2 horas. Señor Varela, o problema, o feito de tomar as uvas ás 12 do mediodía en Vilagarcía, veu tamén por un problema de luz? Ben, non, a verdade é que, decir, non, creo que iso é unha lenda urbana que non foi por unha cuestión de luz, foi unha iniciativa que partiu do Concello de Vilagarcía e que, como decía, está tendo moitísimo éxito, como todo. A verdade, súmome o que dixo o alcalde de Pontevedra, pero respecto á miña cidade, compartimos moitas cousas e compartimos tamén esa intención, esa fixación, mellor dito, porque o espacio público, os protagonistas seamos as persoas.
E neste Nadal, pois tamén en Vilagarcía está habendo moitísimas actividades. Temos unha aldea de Nadal inspirada nos contos de Navidad de Dickens que está chamando moita atención, cos xardíns efímeros, co Festurrón en Fesdea, que está ateigado de nenos e nenas todos os días. Creo que o parque de atraccións máis grande que temos en toda a comunidade seguro, e que está sendo xa tamén é unha tradición, como a toma das uvas. E a verdade é que as rúas de Vilagarcía, estou convencido que seguro que tamén as de Pontevedra, pois están ateigadas de espírito de Nadal e de, pois, ao final, con un obxectivo tamén moi claro, que a xente disfrute das nosas rúas e que tamén se acorden, por suposto, o noso comercio local agora de facer as cartas aos Reis e a Papá Noel. É certo que todos gostamos deso, pero sempre xorden problemas. E quizáis o máis repetitivo para Vilagarcía está precisamente no que pisamos, baixo só esas tubaxes, que sempre hai problemas, ou este ano foi un problema a maiores? No, é dicir, nós temos unha cousa moi clara no principio, se o dixemos, o decía moi ben o anterior concelleiro de obras, aínda que está pois relevado magníficamente por José María. Lino tamén foi un gran concelleiro, decía sempre que as cousas do saneamento non nos acordamos hasta que hai problemas. Entón, nós, como temos moi claro e temos unha liña de traballo moi clara, todos os anos están adicando unha parte moi importante do noso orzamento a renovación do saneamento. Non se pode facer todo de golpe, pois porque un orzamento municipal desafortunadamente non dá para iso, e ademais as administracións locais pois estamos un pouco apretadas ou moi apretadas, pero sí que se está dedicando moitos cartos a mellorar o noso saneamento. E, por exemplo, nestes anos Vilagarcía vai hacer un esforzo moi importante poñendo unha cuantía de 6 millóns de euros para a ampliación da nosa depuradora. Despois o completará pois a Xunta cos fondos europeos, pero Vilagarcía vai a poñer 6 millóns de fondos de fondos propios para a ampliación da nosa depuradora e para mellorar pois o noso saneamento da nosa ría, de toda a nosa cidade. Foi do máis complicado este ano 2025 para o Concello ou houbo máis cousas? Bueno, é dicir, eu creo que foi un bo ano para o Concello de Vilagarcía, un ano que se leva traballando con estabilidade dende fai moitos anos, con seriedade. Iso nos permitiu pois a obtención de fondos europeos, por exemplo, que nos permitirán renovar rúas en Vilaxoán, en Carril, ou ampliar as nosas instalacións dos servicios sociais, por decir algo. Temos unha cidade que está en crecemento, na que temos máis poboación, estamos no tercer mellor dato da historia, que é unha cidade que sigue atraendo poboación, e ademais temos menos desempregados que nunca na historia, é dicir, estamos por debaixo dos 2000, 1900 e pico. Seguimos traballando en dar posibilidades pois de emprego a todas esas persoas que están, pois que todavía non o atoparon, pero a verdade é que a situación económica desta cidade estable, boa, en crecemento, é unha cidade que ten moi claro o camiño que ten que seguir. Alcalde de Pontevedra, foi un ano difícil para a cidade? Bueno, eu creo que foi un ano dos máis productivos desde o punto de vista dos investimentos, da proxección da cidade. Outro día facía un balance deste ano en donde, bueno, pues entre as obras que están recén rematadas, adxudicadas, en execución e en tramitación a súa licitación, estamos a falar de sobre 66 millóns de euros, que é unha cifra histórica no orzamento municipal, non? E que ten que ver con actuacións importantes en edificios municipais. Acabamos de inaugurar, ou polo menos de rematar as obras do edificio Churruchaos, que é unha, non sei, vai a ser para atender ao público e para os servicios técnicos municipais, pero foi un edificio maravillosamente recuperado, cunha moita luz, con accesibilidade universal, con, en fin, con un gusto exquisito. Estamos rematando o conservatorio, bueno, estamos ahora mismo con unha obra importante que a mí me fai moita ilusión, que é o Parque da Parda, que vai ser o parque máis grande de Pontevedra. Licitamos tamén o pabellón de Monteporreiro, bueno, estamos desplegando todo
o novo contrato de residuos municipais, que vai a ser un antes e un despois, vai a ser un cambio de paradigma. Eu teño moita confianza posta nese novo contrato, que vai a significar un incremento de personal, máis maquinaria, pero sobre todo o que máis me preocupa é transmitir que todos somos responsáveis de mellorar o planeta, de mellorar a limpeza viaria, de mellorar a separación de residuos para que poidan servir como recursos municipais tamén, porque unha gran parte dos residuos que se producen a nivel municipal pois son reciclables ou utilizables ou aproveitables, empezando polos bioresiduos ou a materia orgánica. Eu creo que este ano, desde logo, foi un ano espléndido para a cidade de Pontevedra e seguiremos traballando nesa línea. Bueno, vai a ser tamén o vindeiro ano un día importante para as dúas vilas, para as dúas cidades. Alcalde de Vilagarcía, este ano tamén vai a cumprir 25 anos e xa agora, no mes de xaneiro, o Hospital do Salnés, importante. E tamén teñen en vías de construción o Centro de Saúde de San Roque, que, bueno, que se vai a pasar para outra zona. Sí, eso foi un traballo que nos costou moito, na que moitas ocasións nos sentimos moi sós, porque teño que lembrar que fomos os que defendimos que había que hacer un novo centro de saúde que ademais tiña que estar no espacio da Comandancia Marina. Tivemos que escoitar 40.000 veces que eso non o íbamos a ver nunca, da propia Xunta de Galicia e dos responsables locais tamén do Partido Popular, na que nos decían que non o íbamos ver, que estábamos empeñados e por eso estábamos bloqueando ter un novo centro de saúde na nosa cidade. Ben, pois o tempo deu e quitou razóns, chegamos a un acordo co Porto para mercar eses terreos e para mercar tamén unha obra que vai a ser fundamental na nosa cidade, que é esa transformación do ramal do acceso á nosa praia. E, pois, como decía, xa está pois bastante avanzado esa construción dese centro de saúde. Eso sí, eu espero agora tamén, por suposto, que unha vez que este rematado, pois este ateigado de profesionais sanitarios, porque nada nos vale ter un bo continente se non temos un bo contido. En eso, pois, como decía, estaremos vixiantes e, por suposto, tamén orgullosos de que teñamos aquí o Hospital do Salnés na nosa cidade e orgulloso do traballo que están facendo os profesionais sanitarios, na que somos conscientes da sobrecarga que teñen e que isto se está sostendo gracias á súa implicación. Pero, dende logo, hace falta maior implicación por parte de quen ten a responsabilidade de xestión e dotalo de máis recursos. E esperemos, como decía, que eso pase tamén no noso centro de saúde, que, bueno, pois estaremos vixiantes, así como insistimos para a súa construción, como decía, e dixemos que o íbamos a conseguir, pois tamén vamos a estar moi atentos a que teñamos todos os recursos que merece unha cidade como Vilagarcía, unha cidade que está avanzando, crecendo e que, dende logo, merece que o resto de administracións doten dos recursos que ten unha cidade, a terceira cidade da provincia. Unha cidade, unha veciñanza que tamén acude a Montecelo e alcalde de Pontevedra. Teremos para 2026, vostede cree, o funcionamento dese novo Montecelo? A ver, eu creo que o que hai que resaltar do Gran Montecelo, como se chama ou se vai a chamar, é o feito de que é un hospital público que nos costou moito traballo e moita reivindicación do sector sanitario e tamén dos veciños de Pontevedra, de que tuéramos un hospital público feito con fondos públicos e con xestión pública, que é un antes e un despois, non? Vai a ser un hospital de agudos que está rematándose. Eu non lle poño problemas a que se tarde un mes máis ou un mes menos. Eu xa sabía que non se iba a cumprir os prazos, porque é absolutamente imposible. Todos temos experiencias de obras na propia casa ou non só obras públicas que se retrasan, suben os prezos, pero a realidade é que vai haber un hospital. Ainda fai falta tamén facer unha segunda fase, que é a remodelación do antigo Montecelo para acoplar ao novo Montecelo, e iso é un paso adiante importante para toda a área sanitaria, non? Polo tanto, satisfacción en ese sentido e en todo caso resaltar que efectivamente hubo unha loita importante do sector
para que Montecelo fora un hospital público. Tardamos 9 anos en que a Xunta cambiara de posicionamento e por fin se cambiou e agora estamos todos orgullosos. Eu sí que hai unha parte que me preocupa moito porque indiscutiblemente a idade da población cada vez é maior, a xente vive máis e vive mellor, pero necesitamos tamén cuidados para esa xente e a segunda reivindicación despois de feito Montecelo será que o Hospital Provincial teña usos sanitarios ou sociosanitarios, especialmente para os pacientes crónicos que non teñen unha alternativa en fin, viable e que cada vez aumenta máis esa necesidade de cuidados que non se poden facer nas casas ou nas residencias que non son residencias en fin, que teñan personal sanitario suficiente para atender a xente, non? Por lo tanto, seguiremos loitando por mellorar a sanidade pública que é a que atende a todo o mundo, que é unha sanidade pois prácticamente única no mundo e que temos que conservar entre todos. Non? Din que en 3 minutos estará por aquí o alcalde, o presidente da Deputación, que hai un atasco monumental en Barcelos, o epicentro desa incidencia que parece que xa está resolta e que xa hai luz nos distintos puntos onde faltaba hai un par de horas na cidade de Pontevedra. Falemos de cultura, porque se algo tamén teñen en común Vilagarcía e Pontevedra está cos feroz para o vindeiro 24, verdade? A gala? Sí, non sei se 24 ou 25 é un sábado de xaneiro, sería os segundos feroz que se fan en Pontevedra. Eu non quero esquecerme e o 24 que é sábado. Tampouco de novos cinemas que acabamos de vivir na cidade e realmente, bueno, pues en este ano e o anterior, pues Pontevedra foi bueno, pues, de alguma maneira a capital, non? Do cine, das series. Por aquí pasaron directores, pasaron actores, pasarán actores aínda daqui a final de mes, e é unha proxección impresionante para a cidade de Pontevedra, non? Bueno, e ademais Vilagarcía este ano tamén acabou de despuntar ese festival de curtas que viña arrastrando ano tras ano moitísimo éxito, verdade, alcalde Varela? Sí, a realidade é que pois Vilagarcía destaca por moitas cousas, pero dende logo pola actividade cultural e deportiva pois creo que somos unha, modestamente, pero somos unha referencia. De feito, o problema que temos en moitas ocasións é que non se solapen unhas actividades con outras, e creo que esa marca de Vilagarcía 365, porque a realidade é que temos actividade durante todo o ano, hai 15 eventos destacados e todavía hai novas propostas, e o curtas, dende logo, que o que era o que citabas, pois ocupa un lugar moi destacado, que ademais nos referencia pois porque hai poucos festivais de cine fantástico no noso territorio, que ademais pois se combina con cómic, con exposicións, se permite un sector que cada vez ten máis afluencia e máis seguidores, pois dende logo que teñen en Vilagarcía, fora ademais da etapa de verán na que temos máis xente, pois axuda a eso do que falamos en tantas ocasións os gobernos municipais, que a esa desestacionalización do turismo, pois ben, Vilagarcía creo que en eso está facendo os deberes e gracias a actividades promovidas polo Concello e tamén promovidas por asociacións e particulares, pois temos unha programación completa, tanto en deporte como cultura, os 365 días do ano. Creo que por encima pois da poboación que ten unha cidade como Vilagarcía, eso é gracias ao talento dos vilagarciáns. Señor Varela, que temos xa aquí o veciño de Vilagarcía que chegaba tarde. Luis López, que tal vos diga? Atasco, non? Na cidade de Pontevedra. Bueno, veño de Vigo na presentación dun acto e por eso ese retraso pido disculpas. Bueno, alcalde de Pontevedra, a ver, pues, se buscamos unha unión de Luis López con Vilagarcía e Pontevedra témola clarísima. O dicíamolo tamén o alcalde de Vilagarcía, vive vostede, señor López, en Vilagarcía, ven a traballar, ou a súa sede, podemos dicir que en Pontevedra, aínda que despois vai apululando ao longo de toda a provincia, e ademais o seu corazonciño debe telo en Rodeiro, non? Na zona de Santiago. Sin lugar a dúbida, é dicir, Rodeiro que foi o lugar bueno, na zona de Santiago situou eu porque vostede se movía moito entre Rodeiro e Santiago no seu tempo, non? Sí, porque Rodeiro ademais é da circunstancia ou deza que eclesiásticamente pertence a Lugo, sanitariamente pertence a Santiago e administrativamente pertence a Pontevedra. Por lo tanto, nós abarcamos casi todo Galicia. Pero podedes elixir. Sí, claro, nós. Ahora, pois, durmo
vivo non, durmo en Vilagarcía, que pouca vida podo facer da que me gustaría, e por suposto Pontevedra, que é onde paso máis horas. Que saiba vostede que ten mala fama en isto da puntualidade, que Alberto Varela dixo, como bo veciño que é de Vilagarcía, non quiso falar mal de vostede, para nada. Bueno, a verdade é que nese sentido podemos, no ámbito político a veces, por facer declaracións nun sentido ou noutro, pero ante todo pois impera a lealdade, que é do que se trata e o que enriquece tamén o exercicio da política, que é esa confrontación que sempre entendo eu que debe quedar á marxe. Atascos na cidade de Pontevedra por isto das festas, precisamente que ven moita xente á cidade, alcalde? Home, sí, a ver, hai horas punta onde se incrementa mellor un 20% do tráfico e iso xenera retencións. Eso é así, podes ao mellor mover 2.000 vehículos nun momento determinado, pero se en vez de ser 2.000 son 2.200, automáticamente xa se produce un pequeno... Eu onte, por exemplo, que baixei de Marcón para ir ao recinto feiral e despois ao teatro principal, sí que había unha certa retención porque estaban os parques prácticamente cheos e iso é boa cousa. En Vilagarcía pasa o mesmo? Ben, en Vilagarcía o que temos é unha magnífica rede de aparcamentos disuasorios. En Pontevedra tamén, verdade? Que facilitan as... A ver, o xesto... que de Pontevedra vai a falar o seu alcalde, que o defende moi ben dende fai moitísimos anos. Creo que compartimos moitas ideas. De feito, estamos en redes de concellos, pois, na que, por exemplo, na rede de cidades que camiñan, na que o presidente ou o alcalde de Pontevedra, na que Vilagarcía forman parte, porque compartimos unha filosofía, unha idea de como teñen que transcurrir o cale o devenir das cidades, pois principalmente como están facendo todas as cidades de Europa. Ben, pois se non temos nestes momentos de Nadal unha maior afluencia de xente, máis vehículos e máis os parkings máis cheos, pois a verdade é que as cousas sería que non están funcionando, que esperamos é que teñamos xente. Non me cuadrou estes días de ir a Pontevedra, que é unha cidade que me gusta moito e que vou en moitas ocasións, pero ende logo en Vilagarcía hai moitísima xente, as rúas están ateigadas e os comercios locais están cheos de xente, que o que interesa nestas datas. A ver, cando vostede dicía que hai aparcadoiros disuasorios suficientes, axitaba a man e facía un xesto o presidente da Deputación como dicindo, non estou de todo de acordo. A ver, diga algo. Vai por zonas, eso coincidirá o alcalde. Hai a parte que ao mellor que eu máis estou onde está construindo o centro de saúde, esa parte do ramal que eu escoito aos veciños, máis que nada, que pode que non sexa fácil dar solución, pero aí se queixan, eu a veces tamén non sufro, pero isto, claro, falar en primeira persoa dunha circunstancia que podo padecer, que ao mellor pois, non é colectiva, e logo, pois, lóxicamente, os momentos puntuais, que seguramente acontece en todas as vilas cidades. Luis López, que ademais, como acaba de dicir, ven de Vigo, el traballa, móvese moito, Vilagarcía, Pontevedra, Vigo, por toda a provincia, e resulta que acaba de sacar un comunicado no que di que protesta outra vez, suba de peaxes, e quere tamén expresar o seu rexentamento contra as palabras de Óscar Puente nesta pasada fin de semana, porque se descartou por completo o rescate da AP9. Que fale Luis López, pero vaya pensando resposta tamén Alberto Varela e o alcalde de Pontevedra ao respecto. Eu non é pensar resposta, é un tema no que todos creo que estamos de acordo, donde hai unha previsión de que a peaxe se incremente de novo un 4,4% ora en xaneiro, sumado a todo o atrás, cando se leva ya hai acordo de todas as forzas políticas para pedir a transferencia, e o peor de todo é que noutros territorios de España sí se están liberalizando peaxes. Eso non ten fácil comprensión. Aquí en Galicia non había que vertebra a comunidade autónoma para nivel de provincia, pois imagínense o impacto desa medida que podía ter nos aspectos da familia, todos aqueles persoas, empresas, autónomos, que a mobilidade pois é clave, en definitiva, que sería un moi bo agasallo e unha demanda que levamos realizando moitos anos, é necesaria e que eu pido que se replantexen esa decisión. Señor Varela, alcalde Varela, que pensa vostede? Pois mira, a importancia da AP9 temos moi clara e dende logo os concellos vamos a respaldar
esa petición de que a P9 sexa gratuita, pública e que despois este transferida, na miña opinión, evidentemente, por esa orden. Eso sí, o que non podemos esquecer as bonificacións realizadas nestes anos, e tampouco podemos esquecer que non foi o goberno socialista o que prorrogou esa concesión, que non foi pois cun presidente socialista o que se decidiu prorrogar esa concesión durante tantos anos, e creo que o presidente da Deputación o sabe. Agora, pois dende logo vai a contar polo menos co Concello de Vilagarcía nesa reclamación ou reivindicación de que por fin pois sexa gratuita, pública e por suposto despois transferida, pero que nos interesa a todos é que deixemos de pagar. Agora tamén temos que saber quen tomou as decisións e de onde vimos para poder reivindicar as cousas, pero con coñecemento de causa. 5 minutos para chegar a 1 da tarde. Alcalde de Pontevedra, que pensa vostede? Bueno, pues a mí me sorprende, non me sorprende, non? Porque isto eu planteo como un tema máis máis do centralismo de Madrid, que goberne quen goberne sempre, se resolven cousas que lles afectan aos madrileños e non aos demais comunidades autónomas, especialmente a Galicia, non? Obviamente, o BNG no seu momento puxo unha condición para apoiar no seu momento a presidencia de Pedro Sánchez, que foi o tema do 50% de rebaixa inicialmente, agora neste momento para os usuarios recurrentes é o 75% de rebaixa, pero o que non comprendemos é como pode haber cartos para recuperar as radiais de Madrid e non haxa cartos para recuperar unha autopista que debería estar amortizada e debería ser libre de peaxes xa desde hai varios anos, non? E aí hai responsabilidade de todos, non? A realidade é que, por H's ou por B's, nós seguimos pagando a autoestrada cando noutras zonas do Estado e especialmente na Comunidade de Madrid pois se fan recuperacións de inversións que pagamos todos os españois, entre comillas, pero que non chegan esas ventaxas aos galegos, non? E iso ten que ver tamén con que somos unha comunidade autónoma que non peta suficientemente na mesa, polo menos as forzas políticas que teñen responsabilidade de goberno, sexa o Partido Popular ou sexa o Partido Socialista. Bueno, poderíamos poñer unha vía verde, poderíamos mellorar o tren, temos 4 minutos apenas para o remate, así que imos ir por partes. Señor Varela, que lle pide no 2026 pois a Deputación, a cidadanía, ao 2026 en xeral? Por ese orden. Vale, pero tendo en conta que teñen que respostar todos antes da unha. Pois veña, vou a ser moi rápido. O presidente da Deputación, que como el ben dixo, pois, aínda que discutamos políticamente, temos unha relación cordial, pois xa lle transmitín outro día, pois nese plan extra que se estivo presentando no meu concello, que queremos máis fondos, os máis posibles e que sexan incondicionados para que os concellos somos os gobernos os que sabemos cales son as necesidades dos nosos concellos e sempre que se siga esa liña de logo vai a ter o apoio do Concello de Vilagarcía. A cidadanía de Vilagarcía pídolle pois que sigamos así, que sigamos con esta estabilidade, con esa seriedade traballando que está permitindo pois que sexamos unha cidade que ten moi claro, como decía, un modelo de cidade moi concreto, con máis aparcamentos disuasorios que nunca, eso podemos discutir con números cando queira o presidente da Deputación, temos máis aparcamentos que cando nos chegamos, unha cidade que está en crecemento, que ten máis empresas, que ten menos desempregados que nunca, e que sigamos traballando para seguir sendo unha referencia en moitas áreas, en cultura, en deporte, pero tamén en actividade económica, é unha cidade que a diferencia do que non sucede en todos os lados de Galicia, que sigue crecendo e que vai a seguir crecendo os anos que ven. Dicía vostede, máis cartos. Pois foi por alá polo mes de xullo cando o alcalde de Pontevedra chegou a dicir que Vigo, Lalín, Vilagarcía e a Estrada recibiran no 2024 máis cartos que a cidade de Pontevedra, da Deputación. Seguimos a pedir eso tamén a Deputación para 2026, máis cartos? Esos son os datos do ano 2024, unha vez pechado.
foron 10 os concellos que recibiron máis cantidad de cartos que a capital da provincia, que é o segundo concello, moitos deles con pois, unha población que dividida por 4 respecto ou por 5 respecto a Pontevedra, non? Entón, esa é unha reivindicación que vamos a seguir insistindo, bueno, entre outras cousas, porque tamén é certo que nos celebramos eventos importantes, sexa os Feroz ou sexan 30 segundos, alcalde. Bueno, e creo que afectan positivamente a unha área moito máis importante que a cidade de Pontevedra. E nese sentido, pois, pedimos a colaboración de todo o mundo. Nos creemos que se pode mellorar esa relación e de alguma maneira hai unha unha discriminación da cidade respecto a anos anteriores. E vamos a seguir con ese tema con toda espírito navideño do mundo, pero petando na mesa cando é necesario, non? E dito isto, pois saúde para todos os pontevedreses e pontevedresas e que veñan pois uns anos bueno, que non sexan peores, senón que van a ser mellores, e eu lle pediría a xente confianza nas propias forzas que temos na cidade. Señor López, ten vostede 20 segundos, porque os últimos 10 son para min. Que lle pedimos? Bueno, eu, ao respecto que decían os alcaldes, tanto de Pontevedra como de Vilagarcía, saben perfectamente que nunca tantos fondos foron a parar, neste caso, a Vilagarcía por parte da Diputación, e nunca tanta inversión se está facendo na cidade de Pontevedra. E eu que lle pediría a ese ano 2026 que sigamos sentindo ese alento, ese esforzo de case 1 millón de persoas que compoñen a provincia porque fan que sexamos unha provincia extraordinaria. O 2026 vai ser tamén un ano moi importante para a opinión, cumple 50 anos. Así que convidámolos a que sigan connosco, alcalde Varela, alcalde de Pontevedra, señor López, ademais que pedimos a pedir que vostede sexa un pouco máis puntual para todos, vale? Graciñas, e bo ano tamén para todos. Hay explicado que tan pronto como sea posible habrá nuevos asentamientos con jóvenes reclutas. Israel retiró sus asentamientos en el norte de Gaza en 2005, entonces